temporada vai nas esquinas, non? Tienes aquí, na esquina daqui, na esquina daqui. A placa do lado de atrás é mellor deixarlle sin plantería. Sí, Iso é descoberto, verdad? Sí. Aquí, hasta aquí, é máis basta. Este, 33 para cada lado. Cobrar unha da mellor alcaldesa, por aí, que Cada unha na liña. Ai, xa viñetes... Ai, vale, tiro para a plataforma. Felicidade. Felicidade. Boas festas.